Hola amigos, somos Guezos de Ourense e estamos no local de ensaio preparándonos o novo disco Zapatos Novos. E só nos falta unha cousa, a vosa axuda. Se queres botarnos unha man, tan só nos tes que seguir nas nosas redes sociais ou buscarnos nos canais oficiais e ali atoparás o xeito para axudarnos. Cada aportación para a grabación do novo disco terá unha recompensa. A vosa aportación será vital para nós.